Señorías, a atención primaria xa estaba no chasis despois de dez anos de recortes. Recortes orzamentarios, porque pese ao tsunami COVID ainda temos 45 millóns de euros menos en atención primaria que fai 12 anos. Recortes en personal, porque este goberno, o seu goberno, converteu en normal non cubrir as baixas, nin as vacacións, nin as jubilacións. Unha atención primaria que está afogada por a falta de medios, de personal, e agora vemos como vostede utiliza a pandemia para darlle a puntilla. Se si non rectifica de inmediato, será vostede, señor Feijó, o liquidador da atención primaria. Antes da súa chegada, esta era a xoia do sistema sanitario e vemos como doce anos despois está colocada o borde do colapso. E é que as probas son incontestables. Por primeira vez na historia hai listas de espera de ate dúas semanas para poder acudir a túa médica de cabeceira. Por primeira vez na historia non se garante atención presencial nos centros. E por primeira vez na historia os profesionais son despresticiados polo seu goberno que os acusa de non querer atender ás persoas. E é absolutamente indecente esta difamación despois de todo o que fixeron nesta pandemia. Indecente. Esta é a situación hoxe e vostede é o máximo responsable. Señor Feijo, é que unha atención primaria con listas de espera é que é un auténtico disparate e unha contradición. Se si hoxe unha persoa se levanta con 40 de febre, que fará? pois collerá o teléfono e intentará acudir ao seu médico de cabeceira. Se a resposta que obtén é un contestador telefónico ou unha semana de espera, que alternativa lle dá vostede? Ou ir a urxencias ou acudir a un médico privado se pode pagalo. E seguramente isto explica moito de por que fan o que fan co sistema sanitario público deste país. e non vénega lo alto e claro, hai que rescatar a atención primaria e facémoslle propostas concretas, realizables para eh, poder conseguir unha mellor saúde dos galegos e das galegas. A primeira, un plan de choque para a atención primaria de 200 millóns de euros e vostede xa non ten excusas, utilice esos 200 millóns de euros da devolución do IBE para destinarlo a atención primaria. En segundo lugar, hai que dotar os centros de saúde de, todos, de, de personal en todas as categorías e cun objetivo moi claro que é garantir atención presencial o 100% das persoas que o necesiten. En terceiro lugar, xerencias de atención primaria con capacidade de decisión e con orzamentos. Cuarto, un objetivo ambicioso para esta legislatura que destinemos o 25% do orzamento de sanidade a atención primaria en unho 15%, como en este momento, que é absolutamente insuficiente. E, por último, convoque a 6.000 prazas vacantes que hai nos sergas. Como ve, señor Feijó, hai solucións, o único que se require é vontade política para poder mellorar e rescatar a atención primaria. E ten que decidir de que lado está. Se si quere rescatar a atención primaria ou quere liquidala. No venegatemos moi claro que imos defender con uñas sedentes unha conquista histórica porque estamos falando da saúde dos galegos e das galegas. E por iso, se lle pregunto, señor Feijó, por que está utilizando esta pandemia para liquidar Atención primaria. Gracias, señora Fejó. Señor Feijóo, ¿sabe o qué impropio? Impropio é aproveitar unha pandemia para darlle a puntilla ao sistema de atención primaria. Impropio é levar 12 anos desmantelando e cunha política de acoso e derribo dos servizos públicos. E impropio é ver ao seu goberno acusando o personal médico que deu tanto nesta pandemia de non querer atender os pacientes. É unha indignidade, é señor Feijó, é impropio dun goberno que está atacando a atención primaria deste país. E mire, eh, escoite o que levan ditos profesionais nestas últimas semanas. É inadmisible que a falta de profesionais se xa usada para, culpa, para culpalos cando todos estes problemas proceden dunha mala xestión e dunha nefasta previsión de necesidades. Non é admisible que se traslade a opinión pública a sensación de que a demora asistencial é culpa dos traballadores de, de atención primaria. A cidadanía Hai que contar ya, verdade, en lugar de culpabilizar o traballador. Non o di Ana Pontón, di un médico de atención primaria. O acto médico susténtase na relación médico-paciente. Todos queremos ver aos nosos pacientes nas nosas consultas, estar cerca deles, escoitalos, atendelos, en definitiva, axudarlhes a recuperar a saúde. Se si a administración quere volver á situación anterior, teno moi fácil. que lle fala, señor Feijóo, non é Ana Pontón, é un médico de familia. O problema é que existen listas de espera en atención primaria. As causas, unha e outra vez, son denunciadas, falta personal, falta previsión de recambio xeracional. Estamos cansas de traballar en xornadas maratonianas, interminables, con falta de, de recoñecemento e incluso de respeto. Exiximos dignidade e respeto, exiximos medios, exiximos unha rectificación e unha desculpa. Este é o que está dicindo o personal de atención primaria da súa política sanitaria. Non deben ir as cousas tamén cando temos ao personal desta maneira. E está ben, señor Feijó, que doce anos despois peña vostede acordarse de que fan falta médicos e médicas neste país. Doce anos gobernándoos e acorda e agora que temos un problema de relevo xeracional. Pero que en vez de botar balóns fora, estaría ben que fixera os seus deberes. Porque hoxe temos un problema e é que o 60% dos mil que acaban este ano rexeitan os seus contratos de atención primaria pola precariedade que ten instalado nos cercas. Reteña o personal que traballe. Leva doce anos anos, 30 anos de Partido Popular e non temos nin regulada a figura de titor en atención primaria e sabe que non hai titores suficientes e que, por o tanto, o que está facendo de novo é unha cortina de fume. E, mire, temos memoria e todos e todas recordamos o que leva pasado neste país en atención primaria. Recordamos o personal aos xefes de atención, de atención primaria en Vigo que dimitiron en, en bloque por a súa política sanitaria. Mate, recordamos Berín non se, non se pecha. Recordamos os seus recortes en sanidad pública. Recordamos as privatizacións. Claro que temos memoria, señor Feijó, e o que lle pedimos é que rectifique, que deixe de liquidar a atención primaria, porque o que está en xogo é o máis importante que temos, a saúde. Rectifique, señor Feijó, e non sexa o liquidador da atención primaria deste país. Gracias, señora Pontón.